Este foi un traballo de moita recopilación e documentación que dá os seus froitos e sinala a importancia da adhesión á querela arxentina, basicamente porque nos atopamos nunha situación na que o Estado está a consolidar, o Estado español está a consolidar un sistema de impunidade porque non quere ensuizar e investigar os crimes de lesa humanidade cometidos durante toda a dictadura franquista e durante a transición. Por suposto, agardamos que non sexa solo decir deste proceso unha vía xudicial, senón que se converta tamén nunha vía de recuperación de dereitos colectivos, non solo de paz, de camaño de bóveda, senón de todos os fusilados represaliados e dunha sociedade que vive desmemoriada absolutamente. Non foron crimes individuais, que foron crimes de lesa humanidade colectivos e que, por suposto, non prescriben. Co cal, a lei de amnistía non tería esta suposta amnistía que se deu aquí, que non sabemos que amnistiar porque non se xudgou nada, que non pode amnistiarlo en ese sentido porque os crimes de lesa humanidade non son prescriptivos. Lo que hacemos es buscar justicia, ¿no?, a unha gente que foi asesinada al final por defender los derechos de unha democracia contra un golpe militar, ¿eh? E unha lei de amnistía que non debió de haber salido así nunca. Eu estou seguro que o Estado ten suficientes armas como para manternos calados a nós e a outros moitos, non? Bueno, recordar a todos os fusilados, represaliadas e toda a xente que sufriu penurias a partir do golpe de Estado 36.